Passarinhos de
Bueno, hai moitos que creen que pode ser un malabarista. Non sei, creo que hai que botar un pouco de imaginación. Pero bueno, o que ven representando, se me equivoco, Rosa, corrixe, que bueno, Rosa foi a diseñadora da portada, así que moitas grazas unha vez máis por esas portadas maravillosas. En realidad, pues ven sendo as laranxas, que son unha referencia ao laranxeiro que está no campo da festa de Ouzande, e cada laranxa é un dos músicos de Retrouso. E, bueno, este laranxeiro ven simbolizando a forza dun novo proxecto musical que, bueno, que hoxe está dando aquí os seus frutos. Moitas grazas. Facendo algo de marketing, temos o noso disco a venda por aí, xunto con as camisetas deste evento inesquecible.